Desde finais de xuño podíase ver na entrada da Biblioteca Pública Nós a exposición do proxecto Heart of Gaza, Memorias dun neno palestino, arte infantil no xenocidio. Amosan medio cento de debuxos feitos por nenas e nenos palestinos de entre 5 e 17 anos de idade, nos que falan dos soños, lembranzas, medos e sobre todo do horror que están vivindo. Para poñer o broche á exposición que agora vai viaxar por outras cidades galegas, organizouse un evento solidario e reivindicativo no que a Praza da República converteuse durante unhas horas na Praza de Gaza. Polo escenario pasaron músicos do tradicional ou urbano, pero tamén magos, poetas, e recadáronse fondos con iniciativas solidarias, como o gazpacho de sandía preparado polos alumnos e alumnas do CIF de Vilamarín. A actriz Uxía Morán impartía un obradoiro onde as crianzas poideron elaborar, pintar e voar papaventos de cores simbolizando a esperanza.